Dende o 17 de maio ata o 20 de outubro de 2018, o Instituto Francisco Sorey convocou o primeiro concurso de poesía e relato curto. O 9 de novembro, e en honra a Ramón Cabanillas, entregou os premios aos gañadores do concurso e, finalmente, cas obras seleccionadas, publica o libro Cambados Mar de Letras. E hoxe pechamos ese círculo que tanto desexamos facer dende fai tempo. Xa temos o premio Cambados Mar de Letras e agora temos e publicamos o libro que recolle as aportacións que estes moi diversos creadores realizaron e foron recoñecidos coa importancia que tiveron as súas aportacións. Tanto os premiados como os seleccionados son os que axudaron para facer realidade esta obra. Para que este proxecto se levase a cabo, o Instituto necesitou a axuda do Concello de Cambados. Dende o goberno local valoraron a iniciativa do centro. Pero, ben, é certo que este centro ten algo especial e bueno, sempre te podes quedar como apegado ás cousas que te exixe a normativa e que son as habituais, ou podes intentar na vida ir máis alá, e o ensino é moito máis que aulas, e, lóxicamente, todo o que nos achegue a vida real e a outras actividades, pois nos enriquece a este centro e enriquece, pois, bueno, en xeral a Cambados e a todos os alumnos e alumnas que veñen por aquí. Os alumnos seleccionados mostraron a súa alegría pola oportunidade recibida. Decir que gracias pola publicación. Porque creo que é importante sempre cando realizas algo que te digan, polo menos que o que fixeches vais a ler. Que é algo que pois empezou na miña casa, eu cas miñas ideas podase ler agora e que este ao alcance de todos, que é algo moi importante. Espero que algo que todos compartimos, que é o amor pola literatura, sea novamente premiado, que se segan facendo cousas, porque a verdade é que ver algo teu publicado pois fai moita ilusión. O libro non está á venta, pero todo aquel interesado poderá poñerse en contacto co Francisco Sorey. Ademais, o vindeiro 17 de maio comezará o segundo concurso.